Éxito de convocatoria da terceira xornada de folga do sector do metal da provincia de Pontevedra. Segundo os sindicatos convocantes, lonxe de perder folgos, os traballadores volveron secundar o paro. O respaldo á convocatoria de folga foi masiva por parte dos traballadores e traballadores do sector. É unha mensaxe clara e nítida á patronal, porque ten que cambiar a súa forma de proceder e a súa forma de negociar. Non pode pretender que con unha proposta salarial dese calibre, pois que os traballadores poidan aceptalo, non? Todo o sector vai a unha para reclamar un convenio colectivo con melloras salariais e laborais. Aseguran que actualmente o Pontevedrés está por debaixo dos acordos acadados noutras provincias. Tamén denuncian a actitude da patronal ante as negociacións. Se levantaron da mesa e a día de hoxe nin nos convocaron nin parece ser que lles moleste moito. E ao mesmo tempo, os traballadores o que nos están dicindo é que é unha comparativa moi fastidiada, non? En outros convenios provinciales de Coruña e Lugo se adoptaron outros incrementos salariales e outras condicións. Por lo tanto, o convenio de Pontevedra está en inferioridade de dereitos laborales e eles o que estamos reivindicando é a equiparación dos dereitos laborales e salariales co resto dos convenios. E non nos poden decir que en Pontevedra somos inferiores a ningún outro convenio, non? A primeira hora da mañá houbo piquetes informativos nos polígonos de Pontevedra e o Salnés e durante todo o día na fábrica de Ence en Lourizán. Ademais, celebráronse dúas manifestacións en Vilagarcía e en Pontevedra, movilizacións que continuarán se non se chega a un acordo. O que anunciamos agora é que vamos a continuar cos piquetes informativos, vamos a continuar visitando polígonos e empresas, e a seguinte convocatoria de folga é o día 28 deste mes e os 6 e 7 xa do mes de xullo, non? É dicir, se non hai ningún tipo de movimento por parte da patronal, pois non nos queda máis remedio que secundar a folga, claro.